Unha vez ao ano, xa van 4, a Área de Cultura da Deputación a través da Rede Museística Provincial organiza o Congreso Xéneros, Museos, Arte e Educación. Nel, reflexionase sobre a pluralidade de xéneros e como os museos amosan a súa presenza e promoven espazos de diálogo. Hai que loitar para conseguir a igualdade porque, desgraciadamente, a figura dos xéneros sigue sendo diferenciada na sociedade. Ata acadar a equidade falta moito aínda. E unha sociedade que esquece ao 50% da súa poboación, neste caso a feminina, máis a outra parte importante da súa poboación que forma parte de outros colectivos, pois é unha sociedade totalmente incompleta e desigualitaria. É unha maneira de loitar contra esa desigualdade e expoñendo as teorías do activismo feminista, a ciencia xurídica, social, a arte e tamén as prácticas institucionais. Máis de 30 relatorios onde as inscripcións chegan a superar as 200 persoas. Me parece un sitio en el que se poden intercambiar opiniones sobre género, cultura, política, legislación, con muchas mujeres y bueno, y hombres también de todos los puntos de España, digamos, y hay muchos tipos de opiniones diferentes, por tanto se aprende más. O congreso continuará os vindeiros 31 de marzo e 1 de abril nos museos de San Paio de Narla en no provincial do Mar en San Cibrao, onde terá lugar unha homenaxe a Maruja Mallo.